visita em parlava de bon matí al... Juro por Dios y sobre los santos evangelios cumplir y hacer cumplir las leyes fundamentales del reino. Anos da transición democrática. É un tempo de utopías e de esperanzas, marcado pola vértixe dunha aceleración histórica que se fai evidente nas aulas e nas rúas, no ámbito da cultura universitaria e na expresión política dos estudiantes. Saen das catacumbas da clandestinidade as distintas familias ideolóxicas que tiveron un papel activo na oposición á universidade franquista. Desde trotskistas e maoístas ata unha acracia corrosiva e descrida, pasando polo nacionalismo de impregnación marxista. Mentres, o Estado fai o tránsito desde a dictadura á democracia. Consumando a autoinmolación do réxime anterior, convocando eleccións plurais e dotándose de institucións acordes coa nova situación. O consenso xurdido dos pactos da Moncloa entre o goberno de Adolfo Suárez e a oposición constituíu a rúbrica simbólica do espírito do consenso, un espírito que vai chegando lentamente á universidade. La Torre de Fonseca se ponían dos banderas, la bandera española y la bandera gallega, ¿no? Claro, y según se mirara desde un lado o de otro, pues una estaba a la derecha y otra a la izquierda. O sea, no había posibilidad de situar ninguna en el centro, ¿no? Porque eran solo dos. Y una forma, y por lo tanto, según se mirase desde el norte o desde el sur, pues una estaba a la derecha, otra estaba a la izquierda. Y entonces, comentario entre el equipo rectoral, dice, pues lo que podemos hacer es poner tres banderas. Tenemos la bandera gallega, la bandera española, ponemos la bandera de la universidad. Y entonces al profesor de arte le dijo, ¿cómo crees tú que podría ser la bandera de la universidad? Dice, pues nos hizo un diseño rápido, ¿eh?, de el escudo de Fonseca sobre fondo granate. Pero fue un granate tan vivo, que al día siguiente me llamó el comisario de policía y dice, señor rector, le han puesto usted una bandera roja en la Torre de Fonseca. Digo, no hombre, no, si es que no conoces todavía las banderas que... Esa es la bandera de la universidad, ¿no ves que lleva el escudo de Fonseca? Y dice, ah, bueno. O sea que rápidamente la detectó. Y de esa forma pues iba en el centro la bandera española, a la derecha la bandera de Galicia y a la izquierda la bandera de la universidad. Aquel período, desde 1976 ata 1979, ano en que se aprobaría a Constitución, está determinado pola urxencia de erguer un novo edificio institucional do Estado. E a universidade quedou momentaneamente esquecida, en espera de que chegase a ocasión histórica da súa reforma. É unha época de fortes tensións, na que a oposición tenta abrir un debate sobre o modelo universitario de futuro, e ao mesmo tempo recrimínalles ás autoridades académicas a súa dependencia da legislación franquista. O rector Pablo Sanz Pedrero aguanta como pode as tensións que se producen na universidade. No se cerró ninguna facultad. Hombre, hubo asambleas más o menos esporádicas, etcétera, en alguna facultad, de las cuales a mí me avisaban rápidamente y yo decía, dejarla. La asamblea ella se acabará, ¿no? Pero lo que no se puede es ir a irritar allí, ni mucho menos con fuerza pública, ni policía, etcétera, porque allí hay una asamblea. Porque sí, lo que tenía uno que tener cuidado es porque se ponía muy nervioso el gobernador, ¿no? Y el gobernador enseguida me llamaba a mí, digo, lo sé todo, lo que está pasando en esta facultad, en la otra. Digo, pero excepto en esta facultad, todas las demás están funcionando y las clases están dando con normalidad.
Por lo tanto, yo como rector no te autorizo, bajo ningún punto de vista, que entre la fuerza pública en esa asamblea, porque entonces eso es imprevisible lo que puede pasar, ¿no? Y bueno, allá tu responsabilidad, bueno, pues ya está. Lo único que pasaba es que a lo mejor pues a los 10 minutos me estaba llamando mi ministro a mí, porque se cerraba el círculo, él a su ministro, el otro y tal, igual. Iba a mi ministro y digo, mira, aquí el que sabe lo que está pasando soy yo, y el responsable de lo que está pasando soy yo. Y si no queréis, pues eso es bien fácil, me quitáis de rector y ya está, y ahí se terminaba el... O sea que yo me responsabilizaba porque es una tontería, consideraba una tontería que vinieran órdenes de Madrid sobre esto, ¿no? Lo más que pasaba es una asamblea en donde nos ponían verdes a los catedráticos, a los curas, a los militares e a todos, ¿no? O ensino sofre tamén tensións lingüísticas. Carmen Fernández, que daba clases na Escola do Profesorado de Lugo, é unha das víctimas da época. Por dar clases en galego e participar nunha asamblea de estudiantes que reclamaba un ensino en galego e democratizado, non se lle renova o contrato no ano 76. Si en Cataluña poden facer, por que nos non aquí? E iso era a veces, polo menos no meu caso concreto, que me movía a intentar facer un ensino adaptado pois, á cultura do país. Todo iso vivíamos a veces con medo porque sabías que te podías xogar o posto de traballo, e incluso cando saín da universidade, que como era funcionaria, neste caso no corpo de primaria, pois ainda vivín con máis medo, porque sabía que en calquer momento, ainda que fora funcionaria, se perdera un posto de traballo, podía perder outro. En 1978, elixe o primeiro rector democráticamente despois do 36. O cargo recae no catedrático de Medicina Xosé María Suárez Núñez. Sen embargo, o camiño da democratización na universidade aínda vai ser longo. Significativas foron as movilizacións contra o modelo universitario que comezaba a proxectar o goberno, como as de 1980 contra a LAU, a Lei de Autonomía Universitaria. Entrementres, asuntos como as residencias, os comedores, a representación paritaria, os números clausus ou a selectividade van ser obxeto das protestas estudiantís do momento. Unha das movilizacións máis chamativas é a coñecida como loita dos pisos. Para contextualizar este movimento hai que ter en conta a carestía da vivenda en Santiago, que afectaba o 60% dos aproximadamente 25.000 alumnos matriculados. A isto hai que engadir a escaseza de prazas en residencias. En consecuencia, a forte especulación derivada da escaseza de inmobles facía que os estudiantes tivesen que vivir, con demasiada frecuencia, en situacións de indixencia espacial e ata de insalubridade. Bueno, pois este finais dos anos 70 eran uns anos, se podíamos chamar, dunha certa claridade feliz, no sentido de que as reivindicacións democráticas e as reivindicacións académicas se xuntaban de tal xeito que todo parecía extraordinariamente claro. Esta claridade, sin embargo, agachaba o solapamento de dous temas ben diferentes. Dunha banda, a necesidade de construir unha universidade que, tanto en ensino como en investigación, fora quen de responder ao reto dunha sociedade en desenvolvimento e a altura da Europa do momento. En segundo lugar, tamén a necesidade de democratizar unha universidade articulada de xeito extremadamente autoritario. Algúns actos radicais saltan á primeira páxina dos medios de comunicación, como o boicot, en 1980, a investidura como doutores honoris causa de Álvaro Cunqueiro, Camilo José Cela e Josep Piel. O a queima das portas do rectorado de San Xerome en novembro de 1984. Pero por detrás de episodios desafortunados, que non deixan de ser incidentes illados, permanece a vontade de traballo, de debate e de superación dunhas xeracións universitarias comprometidas co cambio nun espacio educativo que se está desprendendo das inercias do pasado. Finalmente, os estatutos da universidade,
no ano 1985, sentaron as bases da integración da institución académica no seo dunha sociedade democrática. A vida cultural era unha axitación de ideas políticas, desde logo antifascistas, en xeral galeguistas, casi sempre marxistas, nunha lectura do marxismo-leninismo. Realmente isto é o que había no fondo de todo. O que se trataba era de acabar co réxime e, de alguma maneira, todo o que servía a cultura era un pouco para crear persoas que disentisen daquela sociedade e daquel réxime franquista. Este condicionante nos últimos anos do franquismo e inmediatamente depois da morte de Franco estaba aí, condicionaba toda a vida cultural, e dentro desa vida cultural a instancia política tiña unha forza moi grande. Sorprende o vigor da música clásica entre unha elite estudiantil na que destacaran os xoves musicais, dos que habían xurdido o grupo de cámara da universidade ou o coro universitario, fundado por Maximino Zumalave, con versións moi coidadas e un repertorio innovador. As boas condicións vocais dos mozos estudiantes que acudiron ás probas de selección do coro universitario en xaneiro do 79 fixéronos pensar nun proxecto artísticamente ambicioso e así plantexamos un repertorio moi extenso que iba da polifonía máis clásica ás obras contemporáneas, algunhas delas incluso obras de encargo a compositores importantes que fixeron obras dedicadas ao coro universitario a partir de textos de Rosalía de Castro. O coro interpretou unha boa cantidade de importantes oratorios en colaboración con solistas e con orquestas profesionais. Isto hai que decir que era un repertorio moi pouco habitual nos anos 70 na maioría dos coros de Galicia. A partir de entonces o coro universitario foi incluso unha referencia para outros coros en canto á liña de programación a seguir. Eran tempos nos que a política o percorría todo e constituía o tema omnipresente nas tertulias do Azul ou do Derbi. Tamén se deixaba sentir a súa impregnación na canción e na literatura. Aínda soaba rexa a voz de nomes como Benedicto, Viviano ou Suso Bahamonde, que encarnaban o desexo do cambio. Poucos anos despois, na primeira metade dos 80, a Universidade de Santiago outorgaría os seus premios literarios Galicia, a Historia do rock and roll e outros poemas de Antón Reixa e a obra narrativa Caixón desastre, de Suso de Toro, entre outros. Era, sen dúbida, unha atrevida aposta pola innovación. Atrás quedaba o apoxeo da literatura social. A música dos cantautores comezaba a ser sustituída polo pop rock da movida posmoderna. A utopía da redención colectiva víase con certo escepticismo desde a perspectiva dunhas xeracións que comezaban a sustituir greñas hippies por cristas punks, barbas progres por cremas aftershave de marca Yuppie, e que noutros casos deixaban embellecer as trencas mentres pasaban da política activista á canella cega das drogas. Hippies, non había moitos, o dos hippies era un xeito de falar, porque era unha cousa un pouco así heredada dos Sex Pistols e tal, que decían que xamais creas nun hippie, non? Probablemente o que pasou foi que a movida de Vigo pois foi a máis famosa de todas as movidas nos anos 80, pero nos anos 80 pois probablemente non só Galicia, senón todo o resto do Estado pois entrou nunha certa modernidade, non? Daquela pois vivíramos, supoño que éramos como trogloditas, non? Na época do militar de alta graduación, que casualmente naceu no Ferrol, pero vamos, iso é unha casualidade. Nos 80 pois Vigo pois tivo moitísima fama, non? O que pasa é que en Coruña había xente que facía cousas realmente interesantes, non? A xente de Radio Océano, as forzas atroces do Noroeste e tal, e xente de que en Vigo que non era de Vigo, non? Pois como Patiño, Antón Patiño era de Monforte, non?
aí ven a canción de Non somos de Monforte. Foron case 5 séculos de universidade única en Galicia. Pero a extensión do ensino superior a capas sociais cada vez máis amplas, en consoancia coa progresiva democratización social, desembocou na masificación das aulas. Dos 9.000 matriculados no curso 1970-71 nos estudios superiores en Galicia, pásase a case 41.000 no curso 1985-86. A estas alturas eran evidentes dúas circunstancias. A cidade de Santiago estaba quedando cativa ante a demanda cada vez maior de prazas, e a tímida descentralización fixo que os colexios universitarios e as escolas técnicas asentadas noutras cidades comezasen a estar xa saturadas. Ata 1985, o proceso descentralizador reducíase a 2 escolas técnicas, Arquitectura na Coruña e Enxeñería Industrial en Vigo, ademais de varios colexios e escolas universitarias. En 1985 percíbese un cambio de estrategia, determinado en boa medida polas necesidades de desconxestión e polas presións localistas. Nese ano, créanse novas facultades e escolas técnicas superiores. En Vigo, Telecomunicacións. Na Coruña, Dereito e Económicas. E en Lugo, a Facultade de Veterinaria, que segue pertencendo ao campus santiagués. Aquí residía unha das virtudes da descentralización e da racionalización da oferta educativa. Unha comunidade eminentemente agrícola e gandeira como a Galicia vai poder ter, por fin, veterinarios formados na nosa terra. A implantación da Facultade de Veterinaria en Lugo ten unha grande importancia para o desenrolo gandeiro de Galicia e surde como unha resposta á demanda social desta provincia e do conxunto da comunidade galega pola importancia que ten o sector gandeiro dentro da nosa comunidade. Dentro do centro, desde a Facultade de Veterinaria, estamos moi orgullosos de poderen contribuir á formación de profesionais aptos para competir e sempre co obxectivo posto na calidade, dado que entendemos como unha das nosas principales funcións esa formación de alto grado, pero ademais contribuindo tamén a espallar a cultura galega e a interacción co agro galego. A partir de 1986, a expresión descentralización universitaria terá un eco progresivo en toda Galicia. As limitacións infraestructurais de Santiago parecen evidentes. E, ademais, os pais dos alumnos ven con simpatía a posibilidade de que os seus fillos estudien máis preto da casa, e sen que supoña unha carga económica tan gravosa para a familia. Os poderes locais da Coruña, Vigo e Lugo canalizaron e mesmo estimularon as demandas populares e ofreceron ao mesmo tempo espacios, edificios e proxectos de futuro. Galicia dispoñía da soberanía suficiente para coordinar estas demandas e foi o goberno tripartito o que acelerou o proceso. Ao final do seu mandato, en 1989, promulga a Lei de Ordenamento do Sistema Universitario Galego, coñecida como LOSUGA, que consumaba a descentralización. Creo que aprobar toda a organización do novo sistema universitario de Galicia estamos contribuindo a dotar o país dun eficaz mecanismo de transformación social con unha programación xeral de todo o ensino universitario e adecuar ese achegamento de todas os cidadáns á universidade e da universidade ca sociedade. Deste xeito estamos organizando todo un sistema universitario, adecuar os centros aos estudios e aos novos estudios que se requiren cara ao futuro e estamos vertebrando globalmente Galicia. Ten realmente xa a función executiva o rector da Universidade de Vigo hoxe en día? Como executiva, estritamente, vai que matizar a palabra eso. Nos, o principal problema que temos ahora, hoxe, é romper con a Universidade de Santiago que a hai en este momento. Durante 3 ou 4 meses hai unha serie de comisións que son as comisións de segregación, de patrimonio, de alumnos, de profesores, etc. Por tanto, en estos meses que ven, hai que traballar en este senso.
É dicir, romper pouco a pouco, paulatinamente, e a ver se en 1 de xaneiro se temos nosos propios presupostos todo o que collo conleva. Os alumnos, os profesores, a comunidade universitaria da Coruña e do que depende da Universidade da Coruña vai a notar este curso xa que é unha nova universidade, unha universidade independente? Se va a notar a partir de que se produzca la segregación en 1 de enero, se va a notar porque vamos a estar en la Universidad de la Coruña, se va a notar para bien, además. Cal son os principales ou as dificultades que vai a topar ou vai a ser fácil ese proceso? No, fácil no va a ser y las principales dificultades surgen de las carencias que tenemos, carencias en edificios, carencias en instalaciones, carencias en plantilla y luego la temática de la cuestión de las titulaciones. Pero vamos, la cosa es complicada, pero yo imagino que vamos a salir bien. Conformábase así o mapa dos estudios superiores de Galicia, que hoxe, 7 anos despois, vemos como unha realidade consolidada e que repartía o territorio do seguinte xeito: Universidade de Santiago co campus de Lugo, Universidade da Coruña co campus de Ferrol, Universidade de Vigo cos campus de Pontevedra e Ourense. As profundas mutacións sufridas pola Universidade Compostelá na década dos 80 non teñen comparación ao longo da súa historia. En pouco tempo, perde a hexemonía académica, consolidada ao longo de séculos, e comeza o momento de superar as inercias históricas e adaptarse a unha situación de nobre competencia moito máis dinámica. Ese esforzo de adaptación aos novos tempos comeza co rectorado do profesor Suárez Núñez e consolídase cos 2 períodos de mandato do catedrático de Física Carlos Pajares Vales. Durante o seu período rectoral, aprobáronse os estatutos vixentes ata hoxe, creouse o sistema de departamentos e construíuse a nova Facultade de Filoloxía. O seu equipo participou decisivamente na elaboración do novo sistema universitario de Galicia, a LOSUGA, no que se deseñou a coexistencia das 3 universidades, mesmo desde a perspectiva financeira. Non é fácil decatarse da mentalidade que había na Universidade no ano 84. Non era usual que a xente fose fora ao estranxeiro, non era usual que houbera un intercambio continuo con profesores estranxeiros, que fose usual de que apareceran xente con unha instrumentación notable e que en competencia cas mellores universidades, que houbera xente de Cambridge, de Oxford, de Harvard, e intercambios con esas universidades como se fai normalmente agora, ou que apareceran normalmente premios Nobel na nosa universidade. Esa proxección, que non somente será no eido da investigación, senón en todos, eu penso que en case todos os eidos foi o fruto da nosa labor, pero tamén de toda a universidade. Nos axudamos para que pensasen neso. Todo eso foi levado conxuntamente con unha expansión. A universidade pasou de 30.000 a 50.000, a 50 e tantos mil, entón tiveramos que facer toda unha planificación de infraestructuras, de xestión, pasamos, digamos, do papel e lápiz, de levar a xestión de papel o lápiz con unha xestión moito máis áxil, flexible. Eu teño que decir que estou orgulloso, a pesares dos erros que cometimos, pero sobre todo de encabezar un equipo e de encabezar a Universidade de Santiago, que tanta ilusión puxo e que hoxe en día temos unha universidade afortunadamente moito mellor polo traballo de toda esa xente. Sucedeu no catedrático de Historia Ramón Villares Paz. 2 foron as cuestións de fondo que gravitaron sobre o seu mandato: o desenvolvemento da LOSUGA e o financiamento universitario, partindo da solidariedade interterritorial entre Santiago, Vigo e A Coruña. Nestes anos, Santiago ofrece 3 novas titulacións: xornalismo, ciencias políticas e óptica. En Lugo vaise ampliar a oferta universitaria
coa polémica ubicación neste campus da titulación de Enxeñaría de Montes e cos estudios de Tecnoloxía dos Alimentos e Explotacións Forestais. Ademais, deuse un significativo paso adiante no fornecemento de prazas residenciais para os estudiantes e na galeguización da vida universitaria. Creo que cando accedín ao cargo de rector e durante os anos que me tocou desempeñar esta función, houve bastantes retos ao que enfrentarse dentro da Universidade de Santiago. Creo que o primeiro máis importante foi levar a cabo as previsións da losuga e da segregación, os efectos da segregación das universidades de Coruña e Vigo. Isto provocou, pois, a veces algún conflito, e creo que moito traballo engadido, pero creo que en conxunto foise resolvendo dunha forma satisfactoria, porque do que se trataba de propiciar unha expansión do sistema universitario, e iso creo que se logrou. Logo, no goberno interior da universidade, creo que os esforzos máis importantes fixéronse no ámbito da unha mellora da xestión, na reforma de casi todos os plans de estudios das carreiras que había na universidade, e nunha ampliación moi notable das titulacións. Puxéronse en marcha titulacións como xornalismo, como ciencias políticas, como óptica, como enxeñería técnica de explotacións forestais, ampliouse a oferta no Colexio Universitario de Lugo con Tecnoloxía dos Alimentos e constituíuse en facultade. Creo que en conxunto se fixo un esforzo moi notable nese sentido, ao propio tempo que tamén se crearon novos institutos de investigación, como o Instituto de Cerámica, o Instituto de Investigacións Alimentarias, e se deron os primeiros pasos para o Instituto Tecnolóxico. A responsabilidade rectoral corresponde actualmente ao catedrático de Teoría da Literatura Darío Villanueva. Los avatares que nuestra universidad sufrió a lo largo de todos estos siglos fueron numerosos. O maior esforzo do seu equipo concentrouse na celebración do quinto centenario, no que se implicaron a Coroa Española e os gobernos central e autonómico. Neste mandato tamén se lle deu un pulo significativo ao Grupo Compostela, que establece vínculos de colaboración entre 70 universidades de todo o mundo. Estimuláronse, por outra parte, proxectos como a Casa de Europa, o Xardín Botánico ou a futura edificación de novas sedes para ciencias da información e ciencias políticas. A conmemoración do noso quinto centenario, como antes tamén a conmemoración do nono centenario por parte da decana das Universidades Europeas, a Universidade de Boloña, tivo unha grande trascendencia máis de cara incluso ao futuro da institución que de cara ao seu propio pasado. En primeiro lugar, quero dicir que para a Universidade de Santiago foi unha ocasión inmellorable de dar a coñecer a súa historia e a súa realidade presente o conxunto da comunidade universitaria internacional que acudiu á nosa convocatoria dándonos proba do interese e da admiración que sentían pola alma mater compostelana. Pero tamén foi unha reflexión sobre o tempo e a universidade, é dicir, en que medida o tempo é imprescindible para que a universidade creza e se consolide, e tamén como o tempo fainos ver os erros que se poideron ter cometido no pasado remoto ou máis próximo, e diso tirar conclusións para evitarmos os mesmos erros no futuro. Estamos, pois, en condicións de aventurar un novo século para a Universidade de Santiago, que é unha universidade histórica, non unha universidade embellecida, senón notablemente dinámica e vital. A Universidade de Compostela constitúe unha macroestructura educativa que conta actualmente entre Lugo e Santiago con 42.000 alumnos e case 2.000 profesores. Actualmente, encara o futuro con dous grandes retos: un sistema de financiamento que asegure a súa autonomía e a redacción duns novos estatutos que impliquen a todos os sectores representados nela. A universidade non tería contidos en eles, sen os que atravesan as rúas de Santiago e Lugo coas carpetas cheas dese estigma persecutorio que son os apuntamentos.
Eles son os que arrolan o futuro entre plenitudes e sombras, os que conspiran sobre a nada e o todo, entre o fume dos cafés e dos pubs. En definitiva, os que lle dan sentido e calor humana a unha cidade medieval cuñada coa soidade da pedra, como Compostela. Se algo caracteriza a estes novos universitarios, segundo indican os estudios, é o seu escepticismo ante a política, o reforzamento de valores como a solidariedade, a amizade e a protección familiar. E se algunha sombra enturba o seu horizonte, é a intuición das dificultades que se lles van presentar para acceder ao mercado de traballo. Pero se un dato se impón sobre todos os demais, é a condición feminina da maioría do estudiantado. As mulleres tomaron as aulas nunha revolución calada que vai adquirir toda a súa dimensión proxectiva na sociedade das próximas décadas. Baste sinalar que o 65% do alumnado dos campus de Santiago e Lugo está integrado por mulleres. En el curso 70-71 el porcentaje de mujeres presentes estudiantes en la universidad era un 37%. En el año 78, hace 20 años, era ya un 50%. Fue aumentando el porcentaje de mujeres frente al porcentaje de hombres en la universidad. En este momento conseguimos un 65% en el curso académico actual. Estos datos son esperanzadores en la medida en que estamos aumentando tanto en cantidad como en calidad el número de mujeres universitarias. Sin embargo, yo no echaría tantas campanas al vuelo ni diría que es tan esperanzador en la medida en que en los puestos, digamos, de responsabilidad, tanto académica como política dentro de la universidad, el porcentaje es muy pequeño. El número de decanas o directoras de departamento, por supuesto, no consigue el 50%. El número de profesoras exclusivamente es un 33% frente a un 67% de varones. Y, por supuesto, en los 500 años de universidad que llevamos, no hemos tenido todavía una rectora en esta universidad. Elas, as universitarias, defínense nas enquisas con valor científico realizadas ata o momento como persoas de carácter sensible, moi sinceras, bastante intuitivas, cun acusado sentido da estética e reivindicativas sobre a igualdade de oportunidades laborais con respecto ao varón. Eu penso que por estadísticas son bastante máis eficaces que nós. Non sei por que será, non supoño que habrá unha razón xenética para eso, pero son bastante máis constantes e bastante máis eficaces, eso seguro. Polo que eu vexo aí na biblioteca é que elas son moito máis ordenadas e parece en teoría, bueno, polo menos a maioría que son bastante máis responsables, pero bueno. Si, quizáis as mulleres somos as secretarias, porque quen collen apuntes son as rapazas, e despois os rapaces fotocopian, porque a verdad non é por facer... Bueno, a verdade é que temos mellor letra. Nótase perfectamente só con mirar unhas follas de si é a letra dunha rapaza ou a letra dun rapaz. Entón nos collemos os apuntes e eles fotocópianos. O que se ten que acabar, por suposto, eu vou contribuir porque a partir de agora pecho o tráfico de apuntes. Normalmente as rapazas concéntranse mellor no estudio e traballan máis. As rapazas somos un pouco máis vagonetas. Hai menos, será por algo, non só porque nacen menos, non, senón porque son menos traballadores. Pero os que hai traballan, porque deberon vir con idea, non? De homes e mulleres, sí, as mulleres somos máis constantes e máis ordenadas. Os homes tenden a ser quizá máis lúcidos e máis ocurrentes ás veces, pero vamos, é unha xeralización. Logo cada un é un mundo. Non, creo que eso non ten nada que ver co sexo, cada un é cada un, non vai según sean homes ou mulleres, non? As rapazas, dis, non? As rapazas, pois, vannos a machacar. En total son 42.000 historias estudiantís intransferibles, pero unidas por algúns nexos xeracionais. Deles dice que posúen unha visión do mundo bastante pesimista como consecuencia da crise social de valores. Pero a gaña de vivir o presente parece indubidable. Ese desexo de divertirse é o que os congrega nas rúas compostelás e luguesas na famosa movida dos xoves, unha noite da semana para a Dolce Vita, que é reflexo da comunicación coa masa de compañeiros que buscan na noite unha coartada para a fantasía ou para o esquecemento. Porque xa se sabe que nestes casos a timidez é menos grave e a xente revístese dun rostro diferente.
Pero detrás dos devaneos nocturnos está o esforzo diario por sacar adiante o curso. Un esforzo aínda máis duro cos novos programas de estudio, que impoñen en ocasións horarios extenuantes e un ronsel casi interminable de disciplinas. Ademais, as novas xeracións de estudiantes enfróntanse á convicción de que o título universitario xa non é un pasaporte para a seguridade laboral. Estou facendo a carreira porque teño algunha esperanza de encontrar traballo na miña carreira, pero penso que inmediatamente, despois de que acabe, non creo que vou a ter que traballar, pois eu son dun pobo de mar, pois terei que ir á seca ou terei que ir ao mar ou buscarme a vida, porque ademais no xornalismo hai moi poucas saídas. A xente se matricula en Historia un pouco, sobre todo por vocación, porque non é unha carreira que dá prestixio como medicina ou como en Dereito, entonces te ten que gustar, te ten que interesar. Pero profesionalmente está bastante difícil, a xente traballa no que pode. Todo vai estar en función sobre todo da carreira que fagas, da especialidade que escollas. Compostela sería en boa medida inexplicable sen eles. E anos despois da descentralización, segue acollendo ao 50% dos universitarios de Galicia. O ritmo das súas rúas, dos seus cafés, dos seus espacios de ocio, dos seus ciclos de vida, depende do ritmo académico. Galicia brilla 500 anos despois e o campus de Compostela, ao que se une o de Lugo, é o espello no que se reflicte a historia dunha longa e perseverante ambición polo saber.